O Cidade de Ribeira tamén se xoga o ascenso á Liga Galega Xuvenil nunha fin de semana na que o Crocha disputará a final da Copa Sar Cadete. A última fin de semana con competición futbolística ben cargada de citas importantes para os equipos da comarca. Se o Puebla disputa un partido crucial para ascender a preferente, o Cidade de Ribeira fará o propio, pero na categoría xuvenil. Os branquiazuis teñen o complicado xa que afrontan o choque ante o Amio, cunha desvantaxe de 2 goles polo que precisan remontar. O primeiro duelo desta eliminatoria final polo ascenso á Liga Galega Xuvenil saldouse co 2-0 para o Amio, nun encontro que os locais definiron no primeiro cuarto de hora. O Cidade de Ribeira intentou acurtar distancias, sen éxito. Por iso mañá precisa amosar unha versión eficaz de cada portería rival e pecharse ben en defensa para intentar deter as acometidas do Amio. O conxunto que será visitante parte con vantaxe neste duelo, pero a Cidade de Ribeira contará nas gradas da Feiteira cos seus afeccionados que intentarán levar o seu equipo á Liga Galega Xuvenil. O anexo da Feiteira será o escenario onde os ribeirenses e o Amio se disputen a promoción de categoría, duelo que se vivirá mañá a partir das 8 da tarde. E un pouco máis lonxe, en Dodro concretamente, o Crocha intentará facerse coa Copa do Sar Cadete. O conxunto adestrado por Javi Londón está a un paso de conseguir o título de firmar un doblete sen precedentes no club. O camiño do Crocha na competición non foi fácil e o seu último escollo foi o Milladoiro, o que venceu por 0-1. O encontro foi igualado e o gol que o desequilibrou chegou no minuto 30 cun pouco de fortuna. O centro de Cosme rebotou nun defensa rival que introduciu o coiro na súa propia portería. Na segunda metade o Milladoiro buscou o empate e o rozou en varias ocasións, aínda que o bo facer da defensa do Crocha impediu o gol rival. Agora os pobrenses están ás portas da gloria, aínda que queda un chanzo difícil para proclamarse campións da Copa do Sar Cadete. O domingo, ás 12:30 da mañá, o campo de Laíño, en Dodro, acollerá o duelo entre o Atlético Fátima e o Crocha Balompé, un encontro histórico para os do Barbanza no que buscarán desfrutar e loitar polo triunfo e o título.